A forma de decirlo é unha forma tan galaica que realmente causa paso, non? Bueno, a nós non causa moito paso. Non parece temeraria la creencia de que dichos huesos hayan pertenecido a los cuerpos del Santo Apóstol y de sus dos discípulos. Por tanto, eles dan un veredicto supostamente científico sobre unha creencia na que non acreditan de todo. Pero, bueno, sabe aquele famoso dito dun magistrado ou dun xuiz da audiencia de Lugo, que con tantos testigos estaban dicindo que fixo isto, creo que sí, tal, non? E dixo, bueno, dado que en gallego a palabra creo é un adverbio de duda, ao suelo. A la acusarse. Estos tamén máis ou menos aplicaron a mesma forma. Creí que era, pero nós podemos entender que é un adverbio de duda. Veredicto científico, máis ou menos con esta solidez. Eu non estaría máis aí porque non me atrevo. Veredicto historiográfico. Bueno, veo a Real Academia de Historia naquele mismo ano, veo do Adriano Fernández de Guerra, veo o padre Miguel Cita, estuveron aquí cos propios canónigos, co propio arzobispo, experimentaron tamén esa citación no Palacio Episcopal de ter nas súas mans os propios restos atopados na cripta. É difícil de reconstruir como se podían sentir, pero hai que acreditar nas súas propias palabras, é algo que quero transmitir a ustedes aquí. E finalmente está o veredicto político que sería o Papa de Roma. E o Papa de Roma, despois de moitas dúbidas, porque houve un momento en que parece que iba a ser, despois que non, despois que sí, finalmente aprobou e promulgou en 1874 a bula chamada Deus Omnipotens, na que recoñece que debe difundirse por todo o orbe católico, dice literalmente, la costumbre de nuestros mayores consistente na peregrinación ao sepulcro do apóstol Santiago. Por tanto, estaba logrado un primeiro paso. Logo veo a organización política das peregrinacións, que foi unha tarea que levou moito tempo, e a propia recuperación do ano santo, etc. Martín de Herrera, que era cardenal, que foi arzobispo, logo cardenal de Santiago de Compostela, cando quiso facer un balance, recordas vostedes que hai uns 10 anos, todo o mundo facía balance do que fora o século XX, e o milenio pasou ao século XXI, que non se iba a pasar, que non se iba a pasar, que foi importante, que non foi importante, lugares comunes. Pois este arzobispo, logo cardenal, tamén se deu na obriga de facer un balance en 1900, que é o que pasou neste século que acabamos que estamos a punto de ultrapasar. Y dice, por delante de inventos como el telégrafo y el teléfono, el que es más digno de admiración es el que sea llegado íntegramente la voz del Hijo del Trueno y nos dé una tradición interrumpida gracias, como decía, a esta descoberta los osos, los tres como apóstoles, los dos discípulos en Santiago de Compostela. De modo que a reinvención do culto das peregrinacións como un elemento de recuperación da cidade de Santiago como definidor dela. Outro punto, que xa vou ser moito máis breve, sería o proceso de, isto deixemos moito na lateral, o proceso de transformación da fisonomía urbana da cidade, que sí que merece unha última reflexión e que ten que ver tamén con relacións políticas e de goberno da cidade nesta altura. A cidade, durante o século XIX, non se expandeu especialmente, mantivose en torno aos 20-25 mil habitantes. Era unha cidade que estaba definida por unha cidade, 5 arrabales, 4 barrios e 59 ou 60 aldeas, dicía un texto da época. É dicir, unha cidade que tiña unha fisonomía relativamente estable, que se mantivo dentro do seu xiro medieval, cos seus arrabalos. Arrabalos que medraron algo, pero que non medraron especialmente, que comenzaron a modificarse gracias á chegada do ferrocarril dunha parte, a chegada do ferrocarril a Cornes. Por tanto, eso introduceu un elemento moi importante na cidade de tensión cara ao sur e de expansión da cidade cara ao sur. Creo que eso explica a medida que se situase nos agros de Carreira a futuro ensanche.
Pero as cidades no século XIX todas pensaron no seu ensanche, pero moi poucas o fixeron. Claro, temos míticamente chamado Barcelona ou Viena, o Rin, tanto a transformación do que era o campo de maniobras do exército do emperador nun espacio urbano, como eu sei. Ou a transformación dunha zona agrícola prácticamente, o Pla de Barcelona, no que Ildefonso Pla pensou como unha capital do novo trazado. Pero ainda en Madrid, por exemplo, o ensanche tardou moito en se concretar. O exemplo dos ensanches son as Gran Vías. No caso de Barcelona, o Paseo de Gracia. No caso de Madrid, a Gran Vía, están celebrando en Madrid o seu centenario, porque fai justamente 100 anos que Súa Majestade Alfonso XIII deu unha piqueta nunha casa, nunha rúa de nome precioso, chamado Giacomo III, que xa non existe, mas que un cachín pequeno que queda, un Ramón Otero Pedralles, que ainda viveu naquela rúa, bendito de ocasións. Se fóramos capaces de evocar todo o que pasou na rúa Giacomo III en todas as súas casas e pensións en lugares de hóspedes durante un século, Giacomo III, teríamos a historia do século XIX de España perfectamente contada. Pois esa historia de España perfectamente contada, que podría estar no Giacomo III, quedou destruída, desventrada pola Gran Vía. Bueno, aquí non houve Gran Vía. Quixo habela unha Gran Vía que vinde desde o Hospitalillo, viñese pola Calderería e chegase até o sur. Felizmente, algunhas mentes sólidas da cidade evitaron, ou quizá ese puro quietismo, ou ese conservadurismo, non o sei. En todo caso, a cidade no século XIX tivo unha remodelación, pero foi, sobre todo, en términos intensivos, non extensivos. Por iso empecé con esta casa, porque o que se fixo nesta casa e moitas outras casas é explicativo do que se fixo en Santiago, que é transformar a malla urbana en máis nun tecido de ocupación máis intensa, subindo plantas, organizando mellor as rúas, poñendo pedra ou lousa onde había terra, porque a ustedes agora non salir aquí por unha rúa que parece nos que é medieval. E de medieval non ten máis que o que nos imaginemos. É tan medieval como a feira medieval que acaba de estar. É dicir, casi nada. É medieval no trazado. É medieval en que foi pensada para unir a catedral coa aldea de Vilar, por se chama Rúa do Vilar. Pero o que hai nela foi feito no século XIX e algunhas cousas no século XX, non todas, nas anteriores. Pero quero dicir que o século XIX transformou a estrutura da cidade dándolle máis ocupación intensiva. Cambiando moitos servicios internos da cidade de sitio, agrupando, por exemplo, unha cousa moi importante que fixe a cidade, que foi era o mercado central. O mercado central, que os chamamos a Praza de Abastos. A Praza de Abastos foi fundada en 1870, con unha estrutura metálica. Unha estrutura metálica que ocupaba distintos mercados especializados que había pola cidade. Do pan, do peixe, da carne, que había distintas rúas. Agora hai Plaza de la Pescadería Bella, ou da Pescadería Bella, non? Ou había Praza do Pan, ou había cualquier outro. Todos estos servicios especializados foron agrupados no mercado central. Pero o que non se fixo foi nada máis que pensar que había que facer un ensanche, pero non facemos. Xa se pensou dos séculos XIX que debía ser nos Agros de Carreira, pero os Agros de Carreira estaban agrestes, non había casi nada. E o primeiro que permiteu introducir os Agros de Carreira dentro da cidade foi un parque ferrocarril, porque a estación de Cornes e logo a obsesión de Santiago por ter a estación no seu municipio e non ter no municipio de Conxo, e que depois acabou usurpando o propio municipio de Conxo, levou a que se fixese en Fonteseca, que é onde está unha ubicación que tiña certa lógica na propia planificación ferroviaria da zona.